Seguimos hablando de la primera división porque, Tony, tenemos que sumar un galego más a nómina, de xogadores que se estrean de máxima categoría do fútbol español. Xa debutara no fútbol profesional, pero desta volta tocoulle debutar na primeira división, ademais nun escenario extraordinario, non? Nese partido contra o Barça, non no Camp Nou, pero si nun partido dos grandes da Liga e da temporada. O vale que o resultado non foi seguramente o que lle estaría gustado, pero Fran Vieites, o ex xogador da canteira do Real Cruz Celta, tamén da canteira do Berta Mirans, pasado no Club Deportivo Lugo, pois debutou co Real Betis na máxima categoría do fútbol nacional este sábado na primeira división. Hola, Fran, que tal? Boas noites. Hola, moi boas noites. Como estás 48 horas despois desa estrela na máxima categoría do fútbol español? Moi ben, ainda recuperando un pouquiño a nivel físico e emocional, porque, bueno, xoves temos outro partido e non hai descanso. A verdade é que vaya madeira de estrearse, non? Non era o mellor escenario ante un Barça que estaba pois nun bo momento, gañando 2-0, era un momento complicado para entrar, era un partido difícil, era un reto, pero creo que dos goles poucos se pode achacar e sí que podemos destacar alguna que outra intervención de Fran Vieites. Bueno, creo que non hai escenario malo para debutar en primeira división. É un privilexio como futbolista poder contar con este mérito, agradecer ao clube por terme en conta, porque si non fora porque les contan conmigo non sería posible isto, e bueno, seguimos. Hai que dicir, Frank, que este ano non estás alternando co filial, eres simplemente xogador xa 100% do primeiro equipo? Non, continuo xogando co filial cando cadra ben, cando cadra que coincida para poder estar a disposición dos dous, pois estarei a disposición dos dous. De feito, as dúas primeiras xornadas de Liga en segunda ref xoguei nas co filial, porque cadrou ben. Non é problema para ti alternar, non? É máis, unha que queres xogar, non? No, claro, para min é un placer. Falámolo co clube este verán, propúxose isto e estou moi agradecido porque é o que quero. Aprender dos mellores compañeros co primeiro equipo, xente con moita experiencia na élite, e despois si non se dá como ven sendo hasta ahora a posibilidad de xogar co primeiro equipo, pois poder sumar minutos co filial si me teñen en conta. Cando outro día é o momento de sair ao campo, que pasa pola túa cabeza? Pois pasan moitas cousas, as que traballei co meu psicólogo, con Emilio, porque en ese momento non hai tempo para outra cousa que non sexa pensar no fútbol, na pelota, no que nos rivais, nos compañeiros e ten un foco atencional moi alto, que foi o que intentei durante todo o partido, que puxen en práctica moitas cousas que traballei. Falas do teu psicólogo, é o psicólogo do equipo ou é un psicólogo persoal? Non, é un psicólogo persoal, levo traballando con el máis de 2 anos, contactamos con el cando estaba en Lugo, e desde entón pois traballo mensualmente con el, ou bueno, cando requiro, e a mellor decisión que tomei. Moi importante para ti, sí? Sí, moi, moi importante. Vital, a día de hoxe. Vital, dirías, incluso. Sí, o sea, pouco se fala, pero para min é moi, moi importante todo o que se traballa con él. No meu caso, cada un é como é, pero para min é vital traballar con él. Para min foi moi importante no seu momento, axudoume moitísimo. En este tempo tamén hubo bons momentos e non tas bons momentos, que tamén hai que saber xestionalos, e axúdame moito en saber xestionar esos momentos e, sobre todo, en intentar sacar o mellor rendimento as minhas capacidades. Cando decides, estabas nun mal momento personal, nun momento de dúbida, podemos dicir, por exemplo? Bueno, son momentos que pasan durante ao largo da vida, ao largo do ano, un ano deportivo, pois hai momentos deportivos mellores, momentos deportivos peores, circunstancias familiares máis agradables, outras menos agradables, e neses momentos sempre está ben contar ca axuda dun especialista que nos bota un cable. A verdade é que a túa carreira vai non sei, con un ritmo moi alto de cousas, non? Creo que fuches convocado co primeiro equipo do Celta, pois moi, moi, creo que foi unha vez que se mancara un porteiro dun adestramento ou a última hora dun quencemento, non? Sí, fora Rubén Blanco nun quencemento e eu estaba de suplente en Barreiro. É verdade, sí. Recordín era juvenil. Que foi unha anécdota bastante curiosa. En taxi te eches que ir case, non? No, levoume personalmente Carlos Hugo,
Fixemos, bueno, récord de tempo desde Barreiro hasta Balaídos ese día. Pasaches de ser suplente en Barreiro a suplente en Balaídos, un partido de primera división. La verdad es que sí que curioso. Luego decides marchar a Lugo, ¿no? Después de que o Celta Mellor non apostara por ti o que ti esperabas o que non che dera oportunidade como querías. E chega un momento en Lugo en que xogas, en que tes continuidade, pero de repente desapareces, ¿no? Coa recuperación do porteiro que estaba chamado a ser titular. Non sei aí que o que pasa pola cabeza dun futbolista cando ven que cando non estabas facendo mal, incluso nos destacábamos sempre que o que estaba amosando Fran Vieites co seu nivel na portería Lugo, que chegara outro e que che desbancara desa titularidade. Pois nesos momentos xa traballaba co psicólogo e enfocámolo todo desde o punto de vista do rendemento. Que era o mellor para nós, que era o mellor para a miña carreira deportiva, que non é outra cosa que centrarse no traballo diario, centrarse no adestramento, en disfrutar deso, que ao final é algo precioso, somos privilexiados por poder traballar do que máis nos gusta. E o día a día é o que nos vai facer mellores. E optas por ir ao Betis, non? Que pasas de segunda división a segunda federación, algún momento que ou un momento que seguramente alguén non o vería moi moi claro e diría, como vai a segunda federación despois de ser porteiro titular en segunda? O mérito é todo o meu representante de Villa. Ten un ollo clínico para o fútbol, é unha persona que é moi dedicada, moi traballadora. E díxome que, bueno, si facíamos ben as cousas, si apostábamos por ir para aí, o clube tamén aceptábanos cos brazos abertos e que si íbamos para aí con todas, íbamos convencidos de que íbamos a ser capaces, que podía ser un bo clube no que crecer da man deles. A verdade é que Villa ten bo ollo, eh? Ten bo ollo cos representados que elixe e como ve o fútbol, e como van pasando as cousas que el vai dicindo, non, Fran? E algo que mellor aún congratula coa súa persoa de confianza, a ver, que pois mira, pois tiña razón, porque imagino que moita xente criticaría ese movemento, non? Dicindo, tiñas que buscar outro tipo de mercado. Bueno, creo que algo que define a Villa, ademais dos seus méritos, é a súa personalidade. Iso levábanos a todos os que estamos con él a ir a 100% con él. O que él nos di, obviamente, hai un feedback pola nosa parte, pero cando él nos di algo, escoitamos porque, bueno, aos feitos me remito. Poucas palabras que decir de Villa, verdade. Falábamos antes de esa relación con psicólogo, é curioso, ¿eh? Nas últimas 2 semanas pasou por aquí José Sambade, o adestrador de porteiros, e falaba da importancia da psicoloxía dun porteiro, non? Porque falaba de esa cousa tan diferente que tedes, que vos tedes que convivir, que o vosso erro é moi diferente ao erro dun xogador, non? Porque o erro é normalmente un erro é fatal, non? Un erro dun porteiro acaba sendo gol, non? O erro dun xogador pois non pasa, non é tan grave, por dicirlo de alguna forma, é que eso tamén se ten que traballar psicolóxicamente. Tamén falaba do traballar psicolóxicamente da competencia, coa competencia, cos outros porteiros, non? Porque a relación que tedes que ter cos outros porteiros é diferente, non? Porque sois porteiros e rivais, sois compañeiros e rivais, e que tamén hai que traballar nese aspecto. E tamén redondaba sobre ese aspecto outro día Ander Cantero, que non nos falaba dun psicólogo porque él mesmo está estudiando psicoloxía, o porteiro do Eibar. A verdade é que de cabeza está difícil o de ser porteiro, tal e como nos contaba José Sambade, non? Hai que ser forte. Sí, hai que ser forte, hai que saber como afrontar as situacións, porque tamén falase pouco a veces da soledade do porteiro, que moitas veces estamos moi solos dentro do campo e moitas veces danos moito a falar con nos mesmos e a desconcentrarnos, temos como moito tempo, moita distancia co resto dos compañeiros, estamos moi solos. Entonces, a gravidade do error non é a mesma, un compañeiro falla un pase podese recuperar, un porteiro falla un pase non é tan fácil, entonces a concentración, o nivel de concentración ten que ser moito maior. Recibiches moitas mensaxes outro día cando encendiches o móvil ali en Montjuïc, como estaba o buzón? Máis de 100, máis de 150. Sí, había bastantes mensaxes, o WhatsApp tiña bastante petado, pero moi agradecido por todas as mostras de cariño. Ver que un feito como este que faga tan feliz a miña xente, sobre todo a miña familia, aos meus amigos, é algo que enche o corazón de orgullo e de felicidade. E algún que che fixera especial ilusión?
É que se tivera que descartarme por un, estaría deixando ao lado outros centos de mensaxes. verdad. Tony, falábamos antes da reacción. Temos que chamar o presidente do Bertamiráns, ¿eh? Algo pasa no Bertamiráns, ¿no? Sí, porque ollo aí, non? Porque non é Fran Vieites o único dos futbolistas galegos que está de moda que saiu desa canteira, non? Porque vimos como Hugo Novoa estivo esta fin de semana incluso Debutando de con Utrecht. moda, co seu debut e con asistencia incluída, e Mella tamén saiu desa canteira. Por tanto, tres xogadores que están agora pois sendo protagonistas estas últimas semanas ou este último fin de semana, pois son desa canteira, por tanto, é que algo ben se estará facendo. E o equipo de formación de moda, o Bertamiráns, o xogador de moda do Deportivo da Coruña, o Internacional Sub-21 e o porteiro do Betis. Moi boa casa, verdade? Xente increíble, trato excepcional e un gusto polo bo fútbol e por educar ben aos rapaces desde pequenos que bueno, está dando bons resultados. Seguro que tamén recibiches mensaxes dende Bertamiráns, non? Sí, gardo moito cariño a moita xente dalí e, bueno, houve un par dalí sí que bueno, recordando bellos tempos e agradecendo tamén o apoio que recibín deles durante os 2 anos que estiven alí e a posteriori tamén. Dende a distancia, Fran, estando contigo, como ves a situación do teu Celta? Porque o Celta tamén é o teu equipo. Bueno, creo que o adestrador vai aportar moita experiencia ao largo da tempada. A tempada é moi larga. Pouco que decir de Rafa Benítez, co bagaje que ten. Ten grandes xogadores, ten grandes colectivos, porque pareceme que a liña defensiva está moi ben traballada, a portería está moi ben cuberta, creo que liña por liña están ben preparados. E, bueno, deséxolles o mellor esta tempada, que teñan un ano tranquilo. A Iván coñécelo ben, non? Está aproveitando ben oportunidades, non? E iso que lle traen competencia, de momento, aí segue Iván de titular. Sí, con Iván teño boas experiencias, estive un ano enteiro con el compartindo vestiario filial e despois, bueno, outro máis tempo tamén na canteira. É un traballador, poucas palabras que non sexan de alabanza para el porque traballa moito, traballa moi ben, ten unha personalidade increíble sempre intentando axudar aos compañeiros, moi humilde e moi boa persona. Imagínate xogando en Balaídos ante Iago Aspas, diante de toda a afección do Celta. Bueno, por imaginar, cada un pode imaginar o que queira, al final vai chegar o fin de semana e vai ser Manuel Pellegrini que diga quen xoga e si decide que son eu, pois terei que xogar en Balaídos Sería un partido especial para co ti, non? Betis. Sí, a ver, foron 5 anos de canteira ali, moitos amigos que quedaron ali, que siguen ali no mismo clube, corpo técnico que llegaron moito cariño. Pero que che decía antes, igual que cando tocou salir este fin de semana, si me toca salir en Balaídos polo que sexa, o meu foco vai estar en facer o meu traballo e, bueno, xa despois ao terminar, saudar a amigos, saudar a compañeiros ou disfrutar de Balaídos, disfrutar de Vigo, da miña casa, da miña xente cerca de casa. Cerca de casa, non, porque a túa casa é Pontecesures, non? Fontecesure, sí. E o barrio do Porto, concretamente, dixéronme. Sí, Porto, Porto. Ademais, dixéronme que nestes momentos tes unha camisola que é das máis caras que hai no fútbol galego. Xa explicaremos, que creo que xa outro día explicaremos, faremos, pero tes unha camisola que é a máis cara que existe no fútbol galego, seguramente, nestes momentos. Sí, bueno, quéreme moito ali na miña aldea. Sí, querenche moito, a verdade que podo Sí. constatar, que eu teño moito contacto con Pontecesures e sei que a xente che quere moito a túa familia, que ademais ten un alcume, a túa familia son os alemáns, que tedes, familia alemana ou porque sodes emigrantes de Alemania, ou emigraches a Alemania no seu día, non? Emigraron os teus familiares. Sí, emigraron, os meus avós emigraron para alá e, bueno, miña nai e miñas tías naceron alá e pouco, uns 5 ou 6 anos antes de nacer eu, viñeron de volta para España, para Galicia e, bueno,
Desde entón, claro, veñen da Alemaña con 15 anos, miña nai e miñas tías, e, bueno, as alemanas. Sí, son coñecidos así, a familia dos alemáns, a familia de Fran Vieites. Pois nada, Fran, que nos disfrutamos moito. Agora a ver se hai oportunidade en Europa, non? Vim por aí que o mellor se recupera Claudio Bravo, pero que tamén está Xustiño. Se toca xogar en Europa, pois a seguir disfrutando, non? Bueno, que sexa o que teña que ser, nos fixamos autocrítica respecto a este último partido, mantemos moita ambición e creo que non hai ningún compañeiro que non teña ganas de demostrar o que realmente estamos capacitados este xoves. Este é un vestuario tamén moi interesante, dende fora. Nos coñecemos moito a Borja, moi bo amigo desta casa, e xa sabemos como é Borja, pero aí tedes a Borja, a Aitor Rival, a Bellerín, xente diferente dentro do fútbol, que creo que tamén lle dá personalidade, non? Sí, son personalidades diferentes que non estamos quizás tan acostumbrados a ver no mundo do fútbol. Teñen unha mentalidade moi aberta, non teñen prexuicios hacia ninguén nin hacia nada e bueno, son grandes compañeros, pues, como os 23 de plantilla que hai. Non hai un motivo polo cal non ser así desprestixe a ninguén nin ser así sexa diferente, pero sí que é un privilexio compartir vestiario con eles, aparte por las grandes persoas que son, por la experiencia a nivel deportivo que teñen tamén. E tamén no ve este ano tes máis paisanos, non? Porque está Darío Germil, non? E non sei se chegar algún galego máis este ano. Sí, Damián Canedo tamén. Damián, sí. Canedo, correcto, os dous, aí dicía que me faltaba un. Os dous que tan boa temporada, sí, fixeron no Compos ano pasado. Sí, aquí están a facelo moi ben co filial, teño moi boa relación con eles, según chegaron intentei axudalos en todo o que puiden, porque falarme moi ben deles, non os coñecía tanto a nivel personal. Ahora sí, podo dicir que aparte de grandes xogadores, son grandísimas persoas. Pequena colonia galega, podemos dicir que hais aí en Sevilla, na Sevilla Bética, na Sevilla Bética. Cada vez xuntámonos máis. Pois nada, Fran, que noraboa, queríamos felicitarte por este debut na primeira división, que é moi difícil chegar, é moi difícil manterse, pero aí xa estás, na primeira división, na historia, outro galego máis que chega á máxima categoría, e seguro que traballando así, cos méritos que estás realizando, van chegar máis partidos. Nos, moi contentos e moi ledos por ti, e a seguir disfrutando desta experiencia, Fran. Moitas gracias, un placer.